Sabrosura Fest, co Capitán Sabrosura na Radio Galega. Pois son as 12:18 e como prometín, aquí está un dos grandes DJs do panorama galego e un produtor, vamos, excelentísimo, porque, bueno, toda unha referencia dun estilo que pouco a pouco está medrando, pero que aínda non é moi popular, digamos, non? Bos días. Bos días. Joel, coñecido como Araisen. Pois aquí estamos, despois de tanto tempo. Por fin nos vemos. Por fin nos vemos. Joel Tuñas, veciño e amigo de Terras de Negreira, verdad? Sí, de aí somos, de Negreira. De aí somos, que sempre que enganchamos nas tabernas, sempre nos poñemos a falar de música, de electrónica. Por fin hoxe tamén pois está aquí porque é un dos grandes e creo que moita xente ainda non o coñece. E ten, vamos, agora imos falar un pouco de toda a súa carreira, de todas as súas producións, pero é realmente dos grandes. Que pasa? Que fai hardstyle? Que é o hardstyle? O nada, o hardstyle é un estilo que se caracteriza por uns bombos que son moi distorsionados, aínda que si na súa época pois tamén se caracterizaba porque tiña moita melodía. Entonces, musicalmente eso era moi rico. Ainda que ahora, nos momentos que estamos ahora, a música evolucionou moitísimo, entonces na música electrónica, como é o hardstyle neste caso, por exemplo, pois xa é un disparate. Ahora xa, bueno, estamos a uns niveles de distorsión que xa... De locura, non? A ver, digamos que, sí. para que entenda a xente, que agora imos escoitar temas, que son temas, o sea, moi cañeros, non? Que quizás moitísimo máis cañeros que o mellor os que se escoitan por aí, por iso tamén é un estilo que, bueno, que pouco a pouco, sí que, sobre todo nos últimos tempos, non? Tamén cos teus temas, tamén con esas colaboracións con Quique Varela, que agora falaremos deles, pois que pouco a pouco tamén o estilo está como collendo máis, como se está asentando un poquinho máis, non? Que a xente máis receptiva a escoitar este tipo de música. Ou como ves? Sí, bueno, non é só no hardstyle, senón na música electrónica en general. Eu creo que nos últimos, bueno, post-pandemia, basicamente, sí que creo que evolucionou moitísimo e agora a xente creo que está moito máis aberta a escoitar este tipo de música electrónica. Entonces, creo que para eso favorecenos moitísimo. Sí, totalmente. Ahora, escoítalo en todos os sitios, prácticamente. Bueno, pues ahora vamos a escoitar un poquinho toda a tua historia, como compós, como, bueno, en que te inspiras, como faz, como está o panorama, non? Que sí que creo que estamos nun momento moi bo para a música electrónica. Tamén se ve reflexado en, pois, nos artistas, non? Temos artistas galegos moi bons, tamén en música electrónica, temos en todos lados, pero tamén na música electrónica, xente que, pois, que como a ti, non? Conseguir a pinchar a sitios moi importantes, ou que, bueno, ou que DJs do máis alto nivel pois poñen a túa música, non? Como agora veremos. Sí. Que a túa música sonou nada máis e nada menos que no Tomorrowland, que é o festival de electrónica máis grande, máis, bueno, máis coñecido, non? Hai varios, pero o Tomorrowland que coñece todo o mundo, e ali sonou un tema teu. Sí, a verdad que cando vin a noticia, simplemente estaba vendo un set de Blasterjaxx, que no seu tempo era un dos meus referentes, cando era máis comercial. Bueno, pois me ver o set, ca sorpresa que de repente vexo que pon o seu tema, pero ca nosa versión de Quique Varela máis o meu. Aí foi xa, bueno, según que facer unha captura, subilo, e, bueno, orgullosísimo dese suceso. Como non. Bueno, pois, agora que estamos falando con Joel Araisen, vamos a escoitar algún dos temas que el fai. Xa vos digo, preparadevos para brincar e para saltar, porque isto vai se converter aquí nun discotecón, nun festival de electrónica. E vamos poñer o primeiro deles, que é que aparte, bueno, moitos seguro que coñecen, porque é un remix, non, de Linkin Park. O tema de Empty Machine. Sí. Un remix de Araisen. Que me contas deste remix? Pois nada, cando se volviu, bueno, a xuntar a Linkin Park, cando vin que hubo unha cantante nova e foi femenina, pois dixen, hostia, pois hai que facerlle algo. De feito, eu sempre me gustou moitísimo Linkin Park e ca súa volta, pois dixen, pois teño que darlle o meu toque. Ainda que desta vez foi un pouco máis rapidiño, porque creo que así o pedía a súa voz. Entonces nada, saliu eso. Vale, pois imos escoitar auténtico hardstyle. Isto é un remix de Araisen deste tema mitiquísimo de Linkin Park, de Empty Machine, que soa así.
Araisen é un DJ e produtor galego de hardstyle que se consolidou como unha das figuras máis prometedoras da escena electrónica nacional. Co seu son característico que combina enerxía contundente e melodías pegadizas, ten lanzado temas e remixes en selos relevantes e colaborado con artistas como Quique Varela, co que desenvolveron versións en clave hard de temas de artistas como Timmy Trumpet, Blaster Jacks ou Zafir, apoiadas e compartidas nas comunidades de DJs e plataformas especializadas. A súa carreira sitúase en continuo crecemento con producións e colaboracións que lle permiten ampliar o seu público e consolidar o seu estilo dentro da escena hard. Acabamos de escoitar de Empty Machine de Linkin Park, un remix feito por Araisen que está disponible. Este sí que non está en Spotify, non? Porque cando facemos remixes por temas de copyright está, bueno, témolo en SoundCloud e en YouTube, entonces aí poderlo ver e sobre todo tes un link onde que podes descargalo se o queres. E pois se queredes seguir a Araisen, como é o Instagram, @Araisen con Y, con Y. Aí tendes todas as novidades deste crack. Ti tamén faz música propia e tamén faz remixes, non? Sí, os remixes basicamente para chegar a un público máis comercial, para que vexan que non é solo un nicho, para que vexan que se pode adaptar perfectamente a música hardstyle con música máis comercial. Sí, que, o sea, dentro da tua discografía tamén tens moitos remixes, pois como este que acabamos de ver, non? Que son temas pois de outros estilos, tamén xa populares, que ti os reversionas a hard. Eu todo o que vexa e escoite que vexa que me guste moitísimo, digo, bueno, ou non levar a montar. É que gracias a eso tamén, home, supoño que, claro, adquiriría seguidores e tamén a xente, pois, ese tipo de versións tamén son moi disfrutonas, non? Que de repente estás nunha discoteca ou nun fiestón e che poñen unha canción coñecida, pero lle meten ese punch discotequero, non? Sí. Vai estar arriba. Eu sobre todo. Entonces, tío primeiro, claro, primeiro. Sí. Estou ali cando escoito algo máis cañero, xa sempre me veño arriba. Entonces, sí, eu sempre me gusta meter ese anaco de, aínda que a veces non sea moi contundente, adapta un pouco máis, depende da versión que sea, que digo que pode funcionar aínda máis. Así que intento cal baixar foi un destas pouco. versións, cal foi a que máis petou? Eu creo que a de o remix a Fuego. O de Fuego, non? Sí, porque como vimos, Blaster Jacks, o propio Blaster Jacks puxo no Tomorrowland, o noso remix, e máis Timmy Trumpet aquí no Gozo Festival. Aquí no Gozo Fest, cuidado, Que, bueno, o Fuego é unha versión que eles fan do tema Morriña de Bayuca, non? Sí, fixeron un... Creo que Timmy Trumpet gustoulle o de Bayuca, fixo a súa versión con outra cover, sobre a cover. Sí. Meteulle así, bueno, a súa trompeta e tal, e despois vos, se esa versión que é moi cañera, vos pareceu pouco cañera, ainda fixeche unha aínda moito máis cañera. Sí. E a vosa versión é a que ao final acabou pinchando pois Timmy Trumpet, e pinchou aquí en Santiago tamén, non? Sí, de feito foi un honor, porque creo que directo, creo que solo foi en Gozo Fest. Sí. O noso remix, me refiero, de Timmy Trumpet, sí. E chegaste a falar con el ou algo? Con Timmy Trumpet non, pero co seu manager, sí.
entonces co Tour Manager, con Blaster Jack, sí, de feito, cando tíamos os remix, que só sacamos as vocales, así un pouco con daquela maneira. Sí, claro, cando faz remix sí, é o que claro. non, moitas veces bueno, gracias ás inteligencias artificiais hoxe en día, pódense extraer o que é a parte vocal Sí. para despois refacer, non, o que é a parte musical, non, que é un pouco o traballo que se fan neste tipo de remixes. Sí, entonces despois ao ter a base toda feita, mandamoslle por tirar un triple a Blaster Jack mismo, ao correo que encontramos por aí, contestou ao día seguinte, dixome tomadas vocales, as vocales, os stems, o sea, o tema Sí, sí, o tema enteiro, todo. destripado, dixemos, para que sone mellor. Wow, Entonces, que guai, non? Que hai la que verdad que sí, dar, sí, sí. dar con alguén claro, estás Sí. dando con Messi, non? Con Messi, sí, con de feito Cristiano Ronaldo. Cando era máis novo, pois era un dos meus referentes, os Blaster Jacks, que sempre escoitaba a súa música, vía os seus sets todos en YouTube, entonces, sí, Pois, foi un honor. sería un dos mellores Sí. momentos da túa Sí, carreira, a sin verdad duda. que non mo esperaba nunca. Ainda che quedan moitos máis, pero obviamente ese será un deles. Andas nos 30 anos máis ou menos, non? Bueno, De idade, eres un chavalín. por aí andamos. Eres un chavalín, pero a que anos empezaches ti? Con isto, en que momento che entrou a ti a curiosidade da música, de ser DJ, de pinchar, despois de producir? É que agora para botar a vista atrás é difícil, pero sí creo que desde os 16 17 anos. 16, 17, Os medios máis ou menos. que, claro, que había Sí. daquela, non? Sí, bueno, había Xa Tutoriales. empezaban, sí. tutoriales e Home, ibas sería un pouco investigando. máis fácil que daquela, non? Había que Sí. investigar un pouquiño máis. Ahora tes de todo. E ti como empezaches a... Que foi primeiro? Supoño que DJ, pinchar, Sí, non? sí, o típico, virtual DJ, coller unha controladora, gracias a un colega de Santa Comba que tiña unha radio online que poñías un enlace e streameabas, así, sin máis, e escoitaba. E aí empezou a miña andadura. Quen era o colega de Santa Comba? Sueiro, que de feito, sí, gracias a él, todo surgiu. Como comezaches aí. sí, E surgiu despois, tiñas antes dos teus inicios tamén tiñas un dúo, non? Sí, tiña un dúo con Borja, de Negreira tamén, e comenzamos un pouco así de carallada, empezando a trastar, foi salindo algún bolo e tal, pero foi unha música moi comercial. Bueno, eran os comezos, Sí, non? eran os comezos. Que, bueno, que se pinchaba de todo. De feito, ti tamén pinchaches de todo, non? Tamén Pouco de estuveches todo, sí. en pafetos, non? Sí. Discotecas, un pouco adaptándote o que fai un DJ, non? Pues, dese tipo de traballo, non? Adaptándote un pouco ao público e tal. Pasa que chegou un día que dixeches Hasta isto aí. non é para min, non? Hasta aí, e dixen, bueno, ora... Que sea o que Dios queira. Que sea o que Dios queira, vou dedicarme á música que a mí me apasiona de verdad, si é menos, polo menos disfrutos moito. Decidiches dar o paso de dicir eu a partir de agora só vou pinchar a música que eu quero, Efectivamente. convertirte en artista de que a xente que vai a ver a Rising vai escoitar unha sesión da Rising, el non se vai adaptar a xente que haxa, non se vai adaptar entre comillas, non? Sí, O sea, sí. non se vai poñer nin reggaetón, nin merengue, nin nada, vas a escoitar hardstyle e vas a escoitar a súa sesión e as súas cancións, non? Que é un paso importante tamén, porque pasas de ao mellor ter moita oferta laboral a ter moita menos. Oye, pero polo menos os poucos que sean Claro. que veñan recibidos, bonos disfrutar, xa te digo que o triple, polo menos. Eso sí, Entonces, eso está claro. a veces menos é máis. Cando empezou o teu amor polo hardstyle? Pois diría que creo que 2013, 2014. Non escoitaba a diario, escoitaba así un pouco suelto. Primeiro que empezaches con... Co EDM, que era... O que estaba de moda daquela, non? Daquela, Tomorrowland, todo... Sí. Típicos vídeos de Aí YouTube. empezaches a tal. Sí. E pouco a pouco... Empecé a escoitar, sí, saliu Headhunters, aí un artista moi importante de hardstyle. E nada, empecé a escoitar, por así cancións sueltas, e de repente un día dixen en 2014-2015, este é o que me gusta. Entonces, de aí hasta ahora. E aí xa te peteches a saco, non? Actuaxe nas mellores festas nacionais de hardstyle. Cales son? Fabric, Madrid, non? 150 Sí, a Fabric. 150 de Fabric, que a verdad que foi un auténtico honor, porque a día de hoxe ese é o festival referente. Agora xa é un festival, non é... A nivel nacional, non? Sí, Xa dos porque- máis tops. Sí, porque agora non é só unha sala ou dúas, porque Fabric ten Sí, 7 porque salas, entonces Son eso 7 xa, salas. xa é un Que Fabric festival. é, claro, é un enorme, non? Ese sitio. Sí. Bonito. Ainda que penses que é unha discoteca, Fabric, pero sinceramente Que é un será un festival. edificio inteiro, non? Porque 7 salas, mi Un madre. edificio fora,
todo o que se vexan por diante, eles ali fan un escenario. Sí. É unha burrada, a verdad. Despois, Colors na sala Black Star de Madrid tamén. Blackstar, sí, eso foi un colega, bueno, System of Loudness, uns artistas moi importantes que había de hardstyle aquí en España. Entonces deron a oportunidade de abrirnos a Madrid, cos brazos abertos nos recibiron. Sí que, digamos, é máis fácil ter un público fora de Galicia que en Galicia? Ou iso vai cambiando pouco a pouco? Bueno, aquí ahora cada vez a xente gustalle máis. Aínda que non sepa que é hardstyle, sí que vexo moita xente que está escoitando, pero sin sabelo. Entonces creo que está acollendo bastante forza, aínda que en Madrid, obviamente, Madrid e Valencia son os sitios que máis auge ten. Que onde foxiste moito, non? Sí. Esos dous sitios. Sí. E aquí en Galicia, cal sería o evento hard así máis mítico? Pois a verdade que está difícil pensalo, pero na verdade que funcionou bastante ben en Pelícano. En Pelícano Sí, que aí te has ido de vez en Sí. cando, non? Cando traen ao mellor algún... Sí, cando traen un artista así de electrónica, fun a veces cerrar, aínda que non fora de hardstyle, sí que cerrei, por exemplo, con Dubs, que son os artistas de Tsunami, que escoitamos tanto. Sí, funcionou bastante ben o cierre con hardstyle, así que eu creo que hai un gran paso. Bueno, nesta pois, música. pouquiño a pouco, non? Que se vaya, eso, que vaya medrando. Compartiches tamén cartel, pois, con grandes referentes, non? Do hard, como Brennan Hart, Will Styles, Efa, Zotos, Bass, Modulators, Parquineos, Sí. o sea, peña de, bueno, dese ambiente, non? Sí, son... Sempre que ven, de feito, sempre que ven algún así top, sempre te chaman a ti tamén, para, xa sea para pechar a festa, para abrila. Sí, entonces, gracias a eso creo que... Bueno, non sei se gracias a eso ou por desgracia son uns dos poucos artistas desa música, entonces cando ven alguén así dese estilo, pois sí que teño o placer de poder abrir ou cerrar a festa dos artistas. Bueno, xa de momento, porque a partir de ahora o cabeza de cartel vas a ser ti con tantos temazos. E imos escoitar outro dos temas. Este sí que seguramente a moitos de vos sone, porque foi un tema que durante este ano, vamos, o sea, pegou durísimo. A min creo que é dos meus favoritos, porque é unha fusión moi bonita, que é un tema do grupo Alana, que é unha colaboración túa con Quique Varela, que despois tamén falaremos desa amizade, desa unión. Cando estivo Quique tamén obviamente che mencionou a ti, que sempre que vos xuntades facedes cousas moi chulas, como esta, non? Que aparte o tema é super chulo, xa o tema original de Alana, non? Que é Consuelo de Muñeiro, é un temazo un dos seus temas máis top, e vos collechedes este tema e fixaxeslle unha versión, non? Como sae esta colaboración? Quen foi a idea? Pois, como mencionaches, Quique, un día colleu o WhatsApp, nada, mandoume, mira, oye, isto que te parece? E dixen, hostia, pois... Pega, non? Isto podes facer algo aí. Esta voz, digo, bueno, ten un vocerrón aquí a Lana, creo que ten xa a súa melodía que podes adaptar bastante ben ao hardstyle, e bueno, na intro xa, na primeira parte, Quique o seu rollo, ao final cerrando polo alto con hardstyle, entonces creo que saliu unha mezcla perfecta. Sempre que vos xuntades, Sí. sempre aliades, Sí. Ves, este creo que é un claro exemplo de que, bueno, gracias tamén a este tipo de música, non? De tamén funcionar, pois, música máis tradicional con electrónica, pois estamos no momento no que estamos, non? De que a xente, pois, vai a unha rave e disfruta con sabe, bailando unha muñeira hard como a... É fantástico. Ahora podes disfrutar de todo xa, reversionado. Ahora disfrutas tradicional, tanto como reggaetón reversionado tamén. Sí. Ahora hai de todo. Eso, bueno, que é un momento non tan chulo no que estamos. Pois che parece, escoitamos Consuelo de Muñeira de Alana, esta versión de Quique Varela e Ryzen.
Bueno, menuda caña, menudo festón que temos aquí armado no Sabrosura Fest. Acaban vostedes de escoitar Consuelo de Moiñeira, un temazo de Alana reversionado nesta ocasión por Quique Varela, e o que temos aquí con nós, Araisen, tremendísimo. Gracias. Tremendísimo. Este cando soa, de feito este sonou moito tamén aí no verán, non? Nas disco móvil, nas festas, que iso tamén é unha parte moi bonita que a mí me gusta de hoxe, non? Que se poña música galega, que se pinche música galega en todas as festas, non? Poñenche isto, a mi má veste arriba, claro. Sí, ademais, se é música electrónica, oi, moito mellor, eh? Sí. Sobre todo para min. Ten que haber de todo, claro, sí, Claro. pero que se, bueno, pues que haxa tamén este tipo de música que este collendo tanta importancia, non? Pois a música electrónica, gracias tamén pois a ti, aquí, que a toda esta nova xeración de produtores e de DJs galegos. Vamos a falar agora de produción. De produción, porque estas cousas hai que facelas, non? Isto hai que sentarse horas e horas diante pois dun ordenador, pois cun teclado, traballar. Ti, Xeino, adicache moitas horas. Sí, a verdad que... Como comezaches nisto? Con que programa empezabas? Co FL? Co FL Studio, e aí sigo fiel. Si, ti quedache aí no FL Studio. Sí, fiel. Eu son fiel, que sempre hai unha guerra entre programas, pero eu son fiel. Sí. Bueno, cales son os míticos? O FL, o... Está o Ableton, o Logic aí para Mac, despois creo que estaba tamén o Cubase, Studio One, bueno, ahora saliu moitísimos. Sí, ahora hai novos. unha Ahora hai unha burrada. Pero sí que a xente, bueno, da electrónica sempre tirou moito polo FL Studio. Sí, porque eu creo que ten unha facilidade, sobre todo para pintar o MIDI no piano roll, para dibujar a melodía, para que eso se transmita ao Eu non sintetizador. comprobei, ves? Eu sempre andiven entre Ableton e Logic. Sí. Pois recomendo, al menos solo para dibujar o MIDI. Sí, Ten sí. moita facilidade de mover as notas. Como chegas ti a... Como se empeza nisto? Non? Como Pois se ahora- empeza? A producir. Estamos falando de producir. Pinchar, bueno, Sí. xa comentábamos que comezabas con tutoriales, con non sei que, depois entre amigos. E a producir, porque producir é facer música. Pois producir o mismo, pero na verdad que xa ni me acordo como comecei. Simplemente creo que un día supoño que vin un vídeo de productores, de DJs que están facendo a súa música, vin un vídeo e dixen, vou descargar este programa e vamos probar a ver que como é vai, isto. A ver que é. Porque ti formación musical non tes. Ningunha. Que a mí é algo que me sorprende Ninguna. moitísimo como eres capaz de facer este tipo de cancións que acabamos de escoitar, que as cancións teñen armonía, teñen melodías. Ti como faz? Sin ter... Bueno, supoño que cos anos tamén, non? Pero tens que ter un oído, vamos, increíble. Sí, creo que de oído sí que tuve moita facilidade sempre, porque aínda que non teña teoría musical, sí que fun probando, tiña un piano destes Casio na casa. Tecladillo, claro. E sempre que escoitaba unha canción intentaba tocar as notas e creo que é todo oído. Todo oído é porque creo que está bastante entrenado, entonces fun sacando moi fácil as melodías. Cando hai unha voz, por exemplo, sí que podo pintar a melodía según escoita a voz, a nota que é. Sí, bueno, tes esa Creo que felicidade, sí. tes un bo oído logo, digamos, porque senón, cuidado. Gracias a Dios, sí. Gracias Entonces a Dios, podo sí. facer Sí, no, a miña propia música. Como evolucionou o mundo da produción musical, non? Dende cando comezaches ata agora. Pois cando comecei sí que non había moitos medios. Había, bueno, sí que tiñamos gracias a Dios o programa, pero tampouco había esa formación. Chicos, en YouTube, así, sí, no? Tutoriais, había moi básicos, cursos, moi non? básicos, entonces era estudiar o básico que se enseñaban e xa era probar, fallar moitísimo, Claro. e a partir de aí ahora xa é moi fácil. Cando Ahora, escoitas, xa cando sabes o que escoitas un facer. tema dos primeiros, escoitas un dos de agora, Mellor non mencionalos, a verdad. sempre se di iso, non? Sempre Sí, se mira moi- pos comezos sí, e dis, mima, vaya cosas que facía eu daquela, non? Sobre todo, a ver, ideas habías boas, Sí. pero a nivel mezcla sí que se nota moitísimo o avance. E outra cosa que che quería preguntar, non? Falemos de selos discográficos, porque neste mundillo sí que son moi importantes, que é algo que sempre me contabas, non? Para intentar chegar a un público, que o que hai que intentar facer é pois intentar que un selo, non, che publique a canción. Como este proceso? Porque ti lanzaches cancións con selos moi importantes. Sí, da música hardstyle son os máis importantes, que son Scantrax e Dirty Works. A nivel mundial, todo o mundo me parece que quere estar aí, entonces eu pude cumplir o soño de dicir, un día quero estar aí. E gracias a... Hai que facelo, non? Ti sí. crees que ese a... Porque, o sea, ti sacas música
Falemos do proceso, non? Sí, bueno, Que implica que tanto o bo máis o malo, non? Que implica sacar música con un selo? O primeiro que faz, enviálo, supoño que Sí. Envías despois a donde, por se alguén está nese proceso. tes as súas plataformas na web de Dirty Works Contracts ou mismamente o seu correo e aí esperar que só que Te envías, tes o tema, envíalo a todos lados, a ver se algún che contesta ou como é. eu Ou vas recomendo probando. mandar primeiro a un por si contestan ou non e despois a outro, porque sí que hai esa rivalidade entre sellos e Vale. que se gusta, pois é mellor mandar a un, esperar un mes ou así e mandalo a outro. É un proceso lento, pero, oi, si sona a flauta, te sientes moi orgulloso. Cal é a parte boa e cal é a parte mala de facelo así? O sea, de publicar cun selo, non? Porque hai xente que publica a súa música Sí. sin ningún tipo de selo, autoproducido, cada un, claro. Bueno, no meu caso, na escena electrónica sí que a parte mala creo que a espera. Espera. A espera sí, porque hai moita cantidad, moita demanda, entonces sí que a veces pode tardar un mes, a veces un día. Eso nunca o sabes, se sabe. nunca sabes por onde o pillas, pero sí. Unha vez me contestaron en 3 meses. E dixen, bueno, ahora xa teño o tema publicado, creo que ahora Ahora xa nada, xa claro, fritarlo, claro, sí. claro, que Entonces- non tens que esperar tanto. Claro, a parte boa, supoño que de publicar dun selo será que ese selo xa ten pois as súas playlists, o seu número grande de seguidores, Sí, o entón seu sabes, público, sabes que a túa canción pois vai chegar a un público amplio. sí, un público sobre todo enfocado a ese estilo, porque cada sello ten a súa identidade máis ou menos, entonces gracias a eso sí podes chegar a ese público. Pero hoxe en día creo que independentemente tamén podes sacalo moi ben. Ora, te las redes sociales, si o peta nas redes sociales, sabes que a xente vai cho escoitar. Entonces, hoxe en día un sello non Non é tan importante como antes, o non. mellor. Como antes, A non. parte mala tamén é que se quedan con unha porcentaxe, obviamente. Tamén. Claro, hai que dicir a parte boa e a parte Tamén, mala, non? tamén. Que se envías a Sí. túa canción a un selo, si sabes que vas ter moitas reproduccións ou vas chegar a moitísima xente, pero tamén estás parte do teu traballo queda tamén pois para o selo, que funciona así, eles tamén promocionan a música. Sí, pero bueno, ese Tamén como un balance que Sí. hai que ter en conta, verdad? ese porcentaje, por exemplo, tamén ten que ver como que usan como promoción. Efectivamente, claro. Ao Como final, inversión de promoción. Hai sí. que poñer aí a balanza. Oye, si queremos ver a Araisen, onde imos ver? Pinchas próximamente? Pois sí, para acabar o ano estamos aí no Carballiño. No Carballiño. Na discoteca Maxims. Pois sí, o 20 de diciembre, próximo sábado. Próximo ¿no? sábado. Próximo sábado, pois quen quera disfrutar un pouco de hardstyle, que veña a Maxims, ao Carballiño. Bueno, aí a pasalo ben e a gozar. Tamén, bueno, temos que falar tamén de que precisamente este tema que acabamos de escoitar, Consuelo de Muiñeira, está nominado, bueno, entra dentro do Top 100 anual de hardstyle. Que é o Top 100 anual de hardstyle? Pois é unha votación que abren sempre en diciembre para facer un resumo de todos os temas que saliron de hardstyle no ano 2025, por exemplo, esta vez. E nada, aí a xente pode abrir o seu ligazón e empezar a votar os seus temas. Creo que son 10 os que tens que votar. Tes 10 votos, Sí, non? hasta Para que elegir hai- os 10 mellores. Sí, hasta que hai un colega dixo, cal votamos por ti? Eu, como? Vin que estaba casualmente a Lana con Consuelo de Muñeira o noso remix e dixen, hombre, Wow, quer Sí. decir que chegou longe, Sí, non? sí. Chegou a un tema en galego, oye, aí nominado para poder votar para o top 100 de hardstyle. Como Oye, votamos? Pois podes votar na súa plataforma de iamhardstyle.com, creo que /top 100, e aí creo que xa chave directamente para poder poñer o teu Sí, sí. correo e Ai, votar 10 temas. Que maravilla, non? Que Sí. haxa pues, un tema en galego tamén pues, bueno, nominado a entrar nese top 100 anual, que non é único teo, porque ti tes 3 temas máis. Sí, eso tamén creo que en Que- parte, como decíamos, dos sellos que, bueno, sempre tes esa parte que Sí, que tes máis- chegas a sitios que máis prestigiosos na música de Cantos hardstyle. temas hai en total? Antes de escoller os 100. Unha chea, non? Infinito, sabe? De todos os artistas De que todos hai os no artistas mundo, que hai, sí. claro. Entonces, Bueno, pero que teñamos, que ti teñas 3, non? E despois tamén teñas a parte o Consuelo de Muñeira e aunque sea en galego, en ois, galego, eso eu creo que si votamos todos e o metemos aí no top 100, estaría guai, que sonase algo Sí, sí, galego sí, no sí. top, no, Bueno, no recopilación. Xa viches que xa pincho Timmy Trumpet, xa esteveche no Tomorrowland con temas teus, pois tamén
bueno, pues neste caso de Timmy Trampe, non? Ese tema de Fuego en galego sonando nos mellores festivais, eso é increíble, non? Sobre todo vivindo eu ali en primeira persona cando pinchaba, bueno, eso é indescriptible. Xa piel de galiña, bueno, euforia. Pois eso, pues son as cosas que se están conseguindo, sí señor, en todos os estilos. A música que temos aquí é fantástica. Veña, pois vamos con outro tema, outro temazo dos que fixeches, outra unión. Falamos con Quique Varela, amizade profunda, non? E aparte, aquí cos Boyanca Costova, un tema que acaba de sair. Está recién salido do forno. Acaba de sair do forno este tema, non? Sí, fai unhas 2 semanas, creo. Si fai unhas 2 semanas saliu o Truán aquí co Boyanca Costova, un dúo que está bastante fuerte, co seu toque así rapero, electrónica, bass. Sí, fan de ruso, todo, sí, entonces, fan de todo, son uns cracks, fan de todo. E agora tamén, pues, meténdose aí na electrónica, non? Xa había desfeito previamente o Italo Feira con eles. Sí, fixemos o remix a Italo Feira, gustou e se dixeron, vamos sacalo oficial, así damos un toque máis electrónico, máis cañero, funcionou bastante ben, entonces a raíz deso dixemos, pois vamos a facer algo original. Saliu Truán, a unión de Quique Varela e Boyanca Costova, cada un co seu toque, creo que a mí gustou bastante, a verdad. Pois isto acaba de sair, música electrónica da potente, Boyanca Costova con Quique Varela e Araisen. Truán, soa así. Truán, todo día na rúa facendo can, todos preguntan onde con esta Cibran. Con Araisen, Quique, Chicho, man a man, están tramando un plan, vai todo mal, porque esta noite rematamos no hospital, por sobredosis de exprimir a realidad, pero mañana la volvemos a pillar, porque son un truán, salvando barato, fresas MDMA, salvando a festa cando chego Superman, nunca maduro, sinto que son Peter Pan, porque son un truán, vai todo mal, porque esta noite rematamos no hospital, por sobredosis de exprimir a realidad, pero mañana la volvemos a pillar, porque son un truán, salvando barato, fresas MDMA, salvando a festa cando chego Superman, nunca maduro, sinto que son Peter Pan, porque son un truán. Estou sempre co Chanal máis fresco, tírame bicos cando aparezo, canto porque vivo para esto, yo demo nos leva e foliada no inferno. Estou sempre co Chanal máis fresco, tírame bicos cando aparezo, canto porque vivo para esto, yo demo nos leva e foliada no inferno. Estou sempre co Chanal máis fresco, tírame bicos cando aparezo, canto porque vivo para esto, si o demo nos leva espoliada no inferno. Vai todo mal, porque esta noite rematamos no hospital, por sobredosis de exprimir a realidad. Isto que é recién salido do forno, non, do forno. Este Truán de Boyanca Costova con Quique Varela e Araisen, a música electrónica máis presente ca nunca. Estamos aquí con Araisen. Eu a todos os que pasan por aquí lles pregunto algunha anécdota que lles pasara pois nos seus anos de aventuras musicais. Ti tes algunha historieta por aí simpática? A ver, simpática, ahora que eu recorde al menos, que teña conciencia, non recordo ninguna. Si teño algunha de estrés. De estrés? Destas de... Das que se pasa mal. Das que se pasa mal, pero bueno, pasa ya a todo o mundo. Contame. Eso, nada, que estás, por exemplo, creo que fui en Fabric, de feito. En Fabric, sí. O sea, nunha das salas máis importantes de aí España. tuve que pasar. Nada, o típico, está xa o siguiente DJ preparado, estás rematando a túa sesión, de feito, menos mal que só quedaban 30 segundos, entonces non saliu moi mal de todo, pero sí, o tipo que tes linkeado os dous CDJs, entonces saca o USB do que estaba sonando, entonces aí foi a música. Como sacache o USB que estaba sonando e quedou, o sea, fixo un pum, apagón.
Pero quedaban 30 segundos. Eso é por lo menos. peor que Sí. mima. É xente que, sabes, igual levamos ali unha ou dúas horas dando Sí, sí. todo, tal, de repente, pás. Que De feito, viña o subidón, pero bueno. Viño subidón. Viña o subidón, pero bueno, faltaban 30 segundos, viña o siguiente DJ pouco polo micro, cantar aí un pouquiño, tal. Esa fáchela. E xa entrou o siguiente, nada. Perfecto. Despedida e listo. Cosas que pasan cando se fai sesións en directo, cando se pincha en directo, cando se toca en directo. Sí, bueno, historietas, claro. Quen non viviu nunca unha desas. Futuro. Que nos planteas este 2026? Pois nada, espero que moita música máis. Esperemos seguir dando aí. Tens algo aí no forno? Ahora non teño nada, pero porque estamos investigando un pouco outro tipo de sonido para chegar a un público máis ampli. Entonces estamos aí un pouco investigando por donde tirar Bueno, estamos no chollo, sí, ¿no? Estamos traballando. Pero vai haber moita música, eso sin duda. Sí. Bueno, pois esperemos que sí. No panorama actual galego, non? Fai unha reflexión do panorama actual da música electrónica. Como ves, hacia onde vai? Pois eu creo que está collendo moita forza. Sobre todo ahora cos festivales que temos en Pelícano de Wake Up, incluso fora, noutros sitios como Vigo, no Parque de Brens. Nada, eu penso que ahora cada vez ten máis adeptos, e ainda que sea no tecno sempre se evoluciona a outro tipo de estilos. Entonces, oi, creo que eso é moi bo para a escena electrónica en A Galicia. xente que non habitúa a escoitar música electrónica ou hardstyle, que lle dirías? Pois isto é como vin outro día de feito un vídeo, dicían que, como che dicía túa nai, non? Como sabes que non che gustan os callos se nunca os probaches? Efectivamente. Entonces, a cousa é probalo e aí podes opinar se che gusta ou non, e cada un escoller a súa. Bueno, pois eu creo que despois de coñecerte hoxe aquí, de escoitar todos estes temas, de escoitar a tua historia, seguro que hoxe o hardstyle gañou moitos máis seguidores. Esperemos e que estarán pendentes de ti, das túas actuacións, e aquí como fans e como público, pois tamén estaremos expectantes de ver que voltas lle dades a temas ou que temas compoñedes. Estaremos moi expectantes, intentando recibir pois próximos temazos teus, colaboracións e todo o que veña. Para rematar, vouche pedir unha recomendación. Con que todo artista que ven aquí recomenda outro artista. Pois como se fai piña, como se fai comunidade. Claro que sí, pois eu, mira, vou recomendar un remix que fixo os meus compañeiros de Santa Comba, o que gracias a él comecei, Sueiro máis Dani R, un chavalín tamén dali de Santa Comba, que fixeron un remix a La Corriente de Cemirazo. Eu penso que é un toque bastante bo. Moi guapo ese tema, cando me mandaches Cemirazo, que é un dos artistas urbanos máis top que temos en Galicia. Este é o remix de Sueiro e Dani R. Araisen, Joel, mil grazas por vir hasta aquí. Gracias a vos por terme aquí e por dar a miña visión do que é a música hardstyle aquí na comunidade. E que sigan os éxitos e que sigan medrando. Esperemos que sí. Moitas gracias. Moitísimas gracias. Ímonos con este La Corriente, un remix de Sueiro e Dani R de Cemirazo. Non marchedes, que agora sesión Vermú con Tona. Oye, quemamos la noche. Si me sigues mirando así, ponte de bar a derrapar, porque juntos te mola de ganar. Porque a ti no eres como otra, no, que eres diferente. Si la quitamos de sectora, cuando yo voy un perreo, el apoyo que yo sale la zona. Se nos acompañan las amigas, sale sola. Salen con amigas de verano y soltán, oyendo en todas las miradas de rehén. Entonces esto pasa que te lo hacen. Todo lo que tengo en la cabeza es un vaivén. Oye, te usan los coches, contando de mirada, te puso ser violenta. Iba sonando el impeto por la autopista y va a 180.